Os orzamentos inclúen unha rebaixa histórica das peaxes da AP9, un logro importante do BNG, pero insuficiente nunhas contas que discriminan a Galiza. De feito, son peores que as últimas de Rajoy, porque perdemos 104 millóns de euros e cae o investimento por habitante. O Goberno presume de contas sociais, pero tamén o son para Andalucía, Aragón, Cataluña ou Valencia, que, por certo, levan anos desfrutando do AVE e aumentan até un 57%. Por contra, Galiza cae un 11% e suben partidas tan sociais como a Casa Real ou o gasto militar. Presentamos máis de 200 propostas, todas rexeitadas. Por que asumen negociar con Euskadi e Cataluña e pensan que Galiza é insignificante? PSOE e Podemos non están boicoteando o BNG, están boicoteando a Galiza. Non importan as presións nin os insultos. Non estamos para facerlle a vida máis fácil ao presidente de turno. Nós estamos en política para mellorar a vida dos galegos e das galegas. En esa dirección seguiremos traballando.